Que vos parece coa folla que vamos a ter hoxe? Ben, Pois vai ser. Vámoslo pasar ben, despois bailamos e todo como antiguamente. Bueno, pois. Ou antiguamente non se bailaba. Pois pasábase moi ben nesas follas, eh? Dábanos aquela caña que sabía, quentaba Eu o corpo. Acórdome que meu pai dicía: "O que encontro o rei non es folla máis". E eu andaba a pila toda a ver se encontraba o rei. Eu encontraba a reina e non desbancaba o rei. Pois, bueno, era o rei sempre, antes eran machistas. Ahora xa. Despois tamén había outra raza de maízo que lle chamaban turco ou como era, Ai, que era o turco, sí. Sí. E hai o corvo tamén. Sí. E bueno, con maiciño. Pero antes non é como ahora, que antes había que cavar o maízo, amontoalo, rarealo, que agora botan insecticidas. Así estamos. Así estamos. E xa non es follan, No. se ven unha máquina esfollalo. Xa, pero cando éramos pequenos tiñamos que facer. Non sei, aínda chevo un maíz. Sí, ó. E pasábase ben as esfollas, eh? E despois ir ao muiño moelo pa facer o panciño, co saquiño co chocho. Ai, Dios, que tempos aqueles. A xente pensa que agora que pero antes, Bueno. moito había que traballar. Logo te contestan, non digas iso que non era pa tanto. Pero ahora xa empezan a entendelo. E nosotros cando éramos pequenos, eu non me acordo, pero sei que nos levaban os máis pequenos, os máis grandicos andaban por alí, pero o que era máis pequeniño aínda non andaba, metíano nun cesto. Nun cesto. Sí. Levábano pa terra, escarabellaba na terra, comía. Eu facía. Oiche, e duros como a col. E criábamos. Ai, encontrei o rei! Ai, o rei! Ai, pois ti Eu paras. reinei, eu Ti agora reinei, eu paras. reinei, Pois a este tamén reinou o rato que o veu comer. Ai, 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 mira, pai. Acórdome cando meus pais iban traballar ás leiras e quedaban as leiras quedaban tan lonxe da casa. E claro, daquela non había un bocadillo pa levar, e non había nada. Eu era moi pequena tamén, que eu non me acordo ben diso, contábamo miña mai. E miña mai muxía unha vaca e dábame o leitiño daquela vaca, aquel leitiño quentiño. E dábamo nunha botella e cunha tetina e eu. A ver como mamos. E así que acababa de mamala, quentábame o corpo. E dormías. E deitábame no cómaro nunha chaquetiña ou no que tuvera. E hoxe teñen cunas de viaxe, da siesta, da noite, teñen de todo. Eu tiña o cómaro alí no campo, no. Nosotros fomos 10. 10. E criámonos oito. Eu era a máis pequena. E sigo sendo a máis pequena. E a máis rebelde e a máis jodida. Pero foi a que quedei na casa, pero acórdome de cando era moi pequeniña, que me levaban, claro, meus irmáns xa traballaban, máis deles. E puñíanme a min alí nun saco ou en calquera cousa tirado, e miña mai cavaba a terra pa que eu enredara coa terra e comía, que non me daban biberón, non. Además, estábamos fuertes. Pois, mais non nos pasaba nada. No. Pois eu creo que era moi sano o que había pobreza, pero o de que os cativos escarbáramos na terra, andábamos descalzos, e máis non enfermábamos. E agora, ai, que si tocou naquela area por si está infectada. Ai, si tocou naquel outro, que puido pasar calquer bicho, por favor. Esteriliza Os críos teñen que saber o que é a terra, arañala, andar descalzos. Porque antes éramos esclavos, nosotros solíamos cambiar con os veciños, non? Pero había que cavar o maízo a mao, o sea, sí. un raño. E días hasta que se acababa. E coller as patacas e... E non había guantes. Non había guante ningún. Pois entonces. E daquela os invernos eran pior que hoxe, que había xeadas. Ti acórdaste das xeadas? Acórdome das xeadas e acórdome de chover un mes enteiro, que era cando podíamos ir á escola. Á escola, eh? Bueno. Eu iba á escola, iba en zocas. Ti sola. No, íbamos todos. E xogábamos á chapa. E acababa a zoca. E eu a zoca dereita acababa de camiño, porque ao arrastrala. E despois berrábame na casa, porque claro, Cada unha zoca quedaba nova e outra <laughs> estaba gastada. E cartos para comprar outras ao mellor non había. E que facía? Pedíalle a outra compañeira para que me prestara, se non miraba pa elas como xogaba. Sí. Había xente que non tiña pa cenar, eh? Na nosa casa sempre houbo pa cenar, e nas vosas eu penso que era. Sí. Aló, caldo, leite, e carne. Atabas un pouco Hasta cando se almorzábamos acababa. con caldo. Claro. Pero cando o caldo, acórdome cando o caldo, claro, moita pataca tampouco non había. E cando xa iba, que quedaba Había o líquido solo, engadelo. Engadíano con pan. E logo con fariña. Con pan e Dábanlle fariña, a cocían a fariña no caldo, despois era pa papel. De sacarlle o leite. Ai, sí, tamén. Pero a nata, ás veces gardábana tamén para facer a manteca para levala ás feiras. Os huevos non podíamos comer moitos. No. Porque eran pa levar á feira e comprar outras cousas. Os huevos comíanse o día da malla, e o día de carnaval, e o día de... A ver, había outro día, que non me acordo. Daquela cambiábanse os huevos, que había casas que tiñan jalo. Ah, sí. Ajá. E outras que non tiñan entonces levábanse huevos dos que tiñas ti Dábanse os outros. E traías dos que viñan jaleados pa deitar as galiñas. Bueno, a casa que non tiña un jalo tampouco non era casa. Bueno, pero ao mellor tamén tamén che podía morrer e quedar sin el. Bueno. E mandáronme a unha casa a buscar os huevos. <coughs> Cambialos, non? E metéronmos nunha bolsa, non sei se vos acordades daquelas bolsas que había de cuero, de dúas asas. Bueno, pero cando cheguei á casa, eu viña coa bolsa, como se lle cadre, cando cheguei á casa, <laughs> parece que traía, fora a cambiar unha docena, me parece que traía 2 anos. <laughs> Xa non se podía. A tortilla comíase de Pascuas en viernes tamén. Ai, Dios, tempos aqueles. E a carne comíase Pois queixámonos no que eu me acordo, eh? A cando se acababa a arroz agardábase. A carne, porque había que darlle carne Aos aos cavadores e tortilla. Cando se iba á casa dun rico, era donde máis mal se comía. Sí. Dábanche, bueno, eu tiño oído a meus irmáns, Eu eran maiores tamén. Eu non nunca fun, pero que daban o caldo malo e o pan con pelo, eh. Sí. Na casa dos Daban mal, ricos. sí. En cambio, unha casa dun pobre cocía pa aquel día. Sí, a ver, meus pais sí. Ai, que ben sabían A mí o que quería era a bola. Ai, mi madre, había bola, sí, E miña sí. nai As bolas sí que se a bola cambiaban. Botáballe, tostaba así as berzas así no forno, despois botáballe por debaixo, mira, olía aquela berza, aquela bola. Mira, aínda sabía, eh? Eu olía desde lonxe. Sí. Que viña unha veciña e dixo, están cocendo nos pantís, dixo, tiña unha gana desa bola que ole. <laughs> Aquelas co día do pan de maínzo. Ai, que ben sabía, Dios. Sí, sabíase ben. Ai, eu Bueno, a pan min o maízo nunca me gustou. Ai, a mí sí. No. Aínda me gustou. Era un divertimento, pa nosotros pasábamoslo ben. No, a mí o maízo non me gustaba. E o día das festas igual. Pasábase ben, quero Sí, dicir. eu E cando se iba ás festas? Ai. Que íbamos todos xuntos, que coches non había, nin había, tiñamos que pasábamos mellor polo camiño que na festa. Sí, Moito nos temos sempre, reído. polas festas, por Santa Isabel, tiñamos que acabar no Maízo ou Montoa. Ai, e sí. despois, Pero lavábamos un pouco e tira. Lavábamos un pouco, moito non. Moita roupa xa non había pa poñer despois. <laughs> Non había levo esta, se sabías a que tías que levar. Sí, non había máis que no, aquela. Non é, Xa, non gracias, era che compraban unha pa ir a todas. Sí. Non era coller no roupeiro e cal me quedara mellor. É que <laughs> no, había unha. Había unha. Pero éramos felices, eu fun feliz. Cando Eu tamén. Tiña primas alí e xogábamos. Non sabíamos outra cousa, Cando entonces. non tiñamos muñecas, dunha espiga de maízo. Tiña a folla e despois, cando eran máis novas tiñan pelo e entrenzábamos nelas e eran as muñecas que tiñamos. Iso era con que nos divertíamos. A primeira muñeca que tuve tocoulle a meu pai no cine San Sadurniño. Foron por Reis. E era unha muñeca moi bonita, moi brillosa, moi tal. Eu un día dixen, va, vouna lavar. E metina nun caldeiro de auga. E que Pero dios, muñeca, que a muñeca era de cartón, tiñan aquel baño, non sei de que era por fora, pero o resto era todo cartón. <laughs> Quedei sin muñeca. A vida foi dura, eh? Dura. Durísima.